Escollemos unha boa terra para facermos esta viaxe meu neto e máis eu. Viñemos á comarca máis extensa de Galicia e non podía ter outro nome máis ca este, a Terra Cha. E ben se ve por que lle chaman así. Se tivésemos que percorrela a pé, levaríanos unhas cantas xornadas, porque por algún destes concellos pasa o camiño norte xacobeo. Todas estas terras non teñen máis remedio que dar bo alimento ao gando. Eu teño idade para lembrarme do arado romano, co que se traballaba a terra antes de que chegara toda esta maquinaria agrícola. O meu neto non parou de preguntarme quen e por que lle poñían os nomes aos povos. O da Terra Cha entendeuno, pero quedou pensativo co de Muras, que lle lo puxeron porque na época castrexa estaba amurallado. Lembro que nos anos 50 o concello de Cospeito fora o primeiro en facer a concentración parcelaria para rendibilizar a produción. Daquela, ninguén intuía sequera que a Terra Cha estaría hoxe entre as primeiras comarcas de Galicia na transformación dos recursos naturais. O neto puxos as botas co roscón, co capón de Vilalba, co queixo de San Simón, coas patatotas fritidas. Entre bocado e bocado dixíame: aboa, na Terra Cha cociñan como a ti. A palabra natureza non nos abandona mentres estamos na Terra Cha. A riqueza natural non só se traduce en procesos productivos, senón tamén en revalorización duns recursos que están aí ao alcance de todos. Non deberíamos deixar de visitar a lagoa de Cospeito, ou a de Espiñeiro, ou a poza de Pumar en Castro de Rei, que lendas aparte, agasállannos cunha estampa digna de guardar na memoria.
O medio natural ten nome propio na Terra Cha. Todo o sistema montañoso que se estende polo norte da provincia de Lugo é a Serra do Xistral, que abrangue a distintas comarcas. O interese maior desta serra radica na cantidade de depósitos de combustible fósil, que científicamente se chaman turbeiras. Os moitos ríos que regan esta terra teñen como pai o Miño. Os rebordos montañosos delimitan a súa cunca alta. Pero non é o único. O Támoga, o Ladra, o Labrada ou o Parga, que forman tamén un espacio natural incluído na Rede Natura 2000. Con todo o respecto que os valores medioambientais merecen, temos aquí un motivo máis para achegarnos ata a Terra Cha. Non esquezamos que a calidade de vida vai parella á conservación, protección e coidados do ecosistema, o pulmón da terra.